Xornada negativa na terceira federación. Boiro e Noia caeron nos seus encontros desta fin de semana, derrota que leva aos noieses a ocupar postos de descenso. A oitava xornada da terceira federación deixou malos resultados para os equipos da comarca. O Boiro viaxou ata Vigo para medirse ao Gran Peña, rival que superou pola mínima e con polémica aos boirenses, mentres que o factor campo non axudou a un Noia en caída libre, que perdeu con Montañeros para pechar a fin de semana en postos de descenso. O conxunto adestrado por José Tizón chegaba ao Municipal de Barreiro con confianza despois de sumar 2 vitorias seguidas e de estrearse en Barraña. O obxectivo era facerse novamente cos 3 puntos para mirar cara a parte alta da táboa, pero o Gran Peña plantou cara e botou por terra o xogo e as intencións dos boirenses. Os de Tizón, que contou con varias baixas, saíron ben o terreo de xogo. Tiveron a primeira ocasión do partido, pero foron os locais os que abriron o marcador, pasado o cuarto de hora de xogo, logo dunha xogada polémica. Amet internouse na área do Boiro e foi derribado, choque que para o colexiado foi merecedor de castigo en forma de penalti, lanzamento dende os 11 metros que non errou o Gran Peña. Os boirenses intentaron igualarse en éxito pola gran defensa local a pesar do dominio e a iniciativa dos brancos. Un 0 final, derrota do Boiro que provocou un gran enfado en Tizón, expulsado co encontro xa finalizado. Os boirenses son agora mesmo oitavos na clasificación. É un Noia que non dá coa tecla encadea a súa terceira derrota seguida. O Julio Mato Matito abriu as súas portas para coller o encontro no que se viron as caras cun Atlético Coruña Montañeros que tomou aire a costa dos noieses. Os visitantes saltaron máis entoados ao campo e puxéronse por diante no marcador no minuto 10. Os de Alberto Mariano comezaron mal, pero Brais converteuse nun muro para evitar que os visitantes ampliaran diferenzas. Nun intento local por igualar a contenda, Queiruga foi o xeto de falta na área coruñesa, polo que Mario non errou dende os 11 metros para poñer o 1-1 no 36, resultado co que se chegou ao descanso. O Montañero seguía un escano por riba dos locais en canto a ritmo de xogo, e ao 56 viron premiada a súa procura de gol cun penalti a favor que se converteu no 1-2. Mariano moveu o banco e os noieses despertaron, pero lonxe de conseguir o empate, os visitantes ampliaron a súa renda co 1-3, que chegou logo doutro penalti, o terceiro do encontro e o segundo para o Montañeros. Terceira derrota ao Noia, que pasa a ser antepenúltimo e ocupar postos de descenso.